Ben, o ano este ano era a 28ª edición do Premio Merlín. Se presentaron 39 obras. Dentro das 39 obras había xéneros diversos, dúas obras de teatro, había poesía, novelas realistas, novelas de ciencia ficción, bueno, todo tipo de novelas. Quizás as catro finalistas tiñan un punto de realismo e tamén un punto máxico ao mesmo tempo. Bueno, a que gañou que o Castañeiro de Abril é unha novela que eu creo que calquer neno ou nena ou calquer incluso adulto, como é no meu caso, e a min ocorreume, non eres capaz de deixala. É moi emocionante desde o principio, hai unha personaxe que vai guiando o texto, que é un zapateiro, donde o neno cego, que é Baltasar, fai as súas figuriñas de madeira cunha navalla, vaiche contando como o neno coñece a unha figura a través dos cheiros, das castañas asadas no mes de abril, e non eres capaz de deixalo. Estás continuamente querendo saber que o que lle vai decir o castañeiro, que aparece esporádicamente asando as súas castañas e dándolle sempre unha pista de algo que vai ocorrer que é importante para o lugar no que está vivindo o neno. Ten moito que ver con Roald Dahl, e eu creo que absorbe moitas cousas de Roald Dahl tamén a novela, pero sobre todo é unha novela que necesitas leela, seguila e non eres capaz de deixar de facelo.